Hai 2 anos, a Pobra espertaba coa nova da desaparición de Diana Quer. O rostro da moza madrileña que aparecía nos cartéis que empapelaron a vila fíxose pronto moi coñecido dada a gran atención mediática que espertou o caso. Case 500 días despois, tras meses de rigorosa investigación, pero tamén de todo tipo de teorías e hipóteses por parte da prensa e da opinión pública, o cadáver de Diana aparecía nunha nave abandonada na parroquia Rianxeira das Ados. Foi José Enrique Abuín, o Chicle, quen levou os investigadores ata o corpo tras confesar a autoría do crime. Dende entón permanece en prisión preventiva a espera de xuízo, mentres continúan as dilixencias. Tras tomar declaración o imputado e o seu entorno, procedeuse a realizar unha reconstrución dos feitos, na que o detido participou activamente. A zona das Xunqueiras e o Paseo Areal na Pobra, así como a nave de Asados, foron os escenarios principais nos que o Chicle reproduciu os movementos que, segundo el, realizou a noite en que morreu Diana. Ata que non conclúan as investigacións non se coñecerá a data do xuízo, o que si se sabe é que será xulgado por un xurado popular. A este respecto, o pai de Diana volveu reclamar que non se derrogue a prisión permanente revisable. A través dunha carta publicada neste segundo aniversario da morte de Diana, Juan Carlos Quer defende o legado da súa filla para conseguir unha sociedade máis xusta e segura. No mes de xaneiro, un grupo de familiares de vítimas encabezados polo pai de Diana iniciaba unha campaña de recollida de sinaturas para que se manteña a pena máxima de cadea nos casos máis graves. Malia o apoio masivo conseguido pola iniciativa a través da plataforma change.org, con máis de 3 millóns de firmas, o goberno mantén a súa postura de derrogala. O debate político e social mantense aberto.